78 é a primeira Constitución democrática da historia de España que consigue estar vixente 40 anos. En realidad, en España tuvemos dúas constitucións democráticas, a do 78 e a do 31, a republicana do 31, que, como é ben coñecido, acabou de mala maneira o levantamento militar, o golpe de Estado das tropas franquistas e a conseguinte guerra civil que rematou con a terrible dictadura. Cando se produce a transición política en España no ano 77, os constituintes elexidos nesas eleccións do 77 eran conscientes da necesidade de romper con unha tradición histórica, diríamos, malhadada, non? Unha tradición histórica triste, por virtude da cal España viña funcionando dun xeito un pouco pendular. Tuéramos unha Constitución no 12, unha Constitución no 37, o Estatuto Real do 34, a Constitución do 37, a do 45, a do 69, a do 76, a do 31, máis o texto de David Alvarado, do 56, que non chegou a entrar en vigor, o proxecto de Constitución Republicano Federal da Primeira República, é dicir, unha especie de movimento pendular hacia a esquerda e a dereita, hacia o progresismo e o conservadorismo, que non conseguira estabilizar un réxime político. E, por tanto, o primeiro grande desafío, o primeiro grande, diríamos, obxectivo dos diputados do 77, dos senadores do 77, elexidos no 77, foi estabilizar o réxime político. Conseguir unha constitución de acordo, de consenso, de gran acordo, de gran consenso, que poidera, diríamos, responder ás sensibilidades fundamentales que estaban presentes na Cámara. A esquerda, a dereita, as forzas nacionalistas. Este era un pouco o desafío e o primeiro gran obxectivo. Que se conseguiu sin dúbida, porque a Constitución foi aprobada por unha inmensa maioría da Cámara, foi aprobada por unha inmensa maioría do corpo electoral no referéndum, foi a primeira Constitución española que se someteu ao referéndum, e a Constitución conseguiu, ademais, e isto é moi importante, facer frente a algúns dos máis importantes problemas que viñamos arrastrando dentro do século XIX. A min gustame considerar esos problemas en torno a 5 grandes eixos, é dicir, é verdade que se podrían mencionar máis eixos, pero eu creo que estes 5 grandes eixos describen moi ben a evolución política española dos últimos anos. O primeiro problema é o de, sin dúbida, o problema de configurar un auténtico sistema de dereitos e liberdades. En España non tiñamos históricamente un sistema de dereitos e liberdades e a Constitución do 78 recoñece unha amplísima gama de dereitos e liberdades e, ademais, establece elementos de protección e garantía moi potentes que fan que os dereitos e liberdades se garanticen, se garantan na práctica e funcionen na práctica dun xeito adecuado. Non é ningún secreto que España avanzou no ámbito dos dereitos e liberdades de unha maneira extraordinaria. Pensemos, por exemplo, nas diferencias entre homens e mulleres. A situación de partida era verdadeiramente terrible, a situación de chegada, habendo como hai todavía hoxe diferencias, é infinitamente millor. A superación das diferencias entre homens e mulleres neste campo foi extraordinaria, a pesar de que perviven diferencias que hai que corrixir. Por tanto, dereitos e liberdades como un primeiro campo moi importante. O segundo era facer compatible a monarquía e a democracia. España tiña sido monárquica durante todo o século XIX, salvo o cortísimo período da Primeira República, e durante o século XX, salvo o cortísimo período da Segunda República, pero a monarquía era unha monarquía parcial, unha monarquía clerical, unha monarquía militar, unha monarquía oligárquica, unha monarquía identificada cunha parte de España frente a outra parte de España. O desafío era facer unha monarquía que fora unha monarquía de todos, e, por tanto, unha monarquía compatible ca democracia, o cual só se podría conseguir quitando ao rei, diríamos, apartando ao rei da vida política. E o rei queda apartado absolutamente da vida política. O rei é un rei parlamentario que non ten competencia política algunha relevante, ten competencias de formalización de decisións políticas que adoptan outros órganos, pero o rei non decide nada, como a reina de Inglaterra, como o rei de Suecia, como o rei de Dinamarca, como os reixes parlamentarios europeos que non toman decisións políticas. Segundo tema, por tanto, esa compatibilidade entre monarquía e democracia. Unha monarquía democrática pode parecer unha contradicción nos seus términos, pero en realidad unha monarquía democrática é unha monarquía que é compatible ca democracia, cosa que non fora no pasado español. O terceiro gran problema é o problema da democracia política, de configurar un sistema democrático desde o punto de vista político, e un sistema con eleccións libres, competidas por sufragio universal. Temos que ter en conta que en España as mulleres votaran en realidade nas eleccións do 33 e nas eleccións do 36. É dicir, que en España votaran en dúas ocasións as mulleres. É certo que en Europa, en algúns países importantes de Europa, non votaron hasta despois da Segunda Guerra Mundial, como en Alemania ou en Francia, non?
pero en España non tiñamos máis que no período republicano un réxime democrático que ademais funcionou con moitos problemas porque o réxime republicano do 31 foi un réxime con un grado moi profundo de confrontación política. E, por tanto, construí un réxime democrático, un réxime competitivo, con partidos políticos, con limpeza electoral, con garantía do sufraxio secreto, con garantía de liberdade de sufraxio, con un sistema de elección democrática do goberno, con controis do goberno, e nesto tamén a Constitución tuvo sin dúbida un éxito rotundo. E o cuarto grande problema era o problema da, diríamos, o problema das relacións entre civiles e militares. Poñer o exército no seu sitio, é dicir, colocar o exército como que ten que ser, que é unha administración especializada no monopolio lexítimo da violencia, ás órdenes do goberno dos poderes políticos responsables. Isto se consigue, sin dúbida alguna, de unha maneira extraordinaria. O exército dirixido polo goberno, polo presidente do goberno, polo ministro de Defensa, e as autoridades militares están ao servicio do que demanda o poder político democrático como ten que ser. Finalmente, logo farei unha referencia a un problema que non fomos capaces de resolver, finalmente, o problema das relacións Iglesia-Estado, de facer un Estado non confesional. España viña arrastrando, dende finales do século XIX, polo menos, un problema que era o problema religioso, o problema da interferencia constante da Iglesia Católica na vida civil, na vida política, aquilo que se chegou a chamar con xusticia durante o franquismo o nacionalcatolicismo, e había unha decisión que tiña que tomarse, que é indispensable no Estado democrático, que é a separación da Iglesia e o Estado. Hai un espacio que lle corresponde á Iglesia ou ás Iglesias, nunha España plural como é hoxe, multirreligiosa, e ao Estado. E isto fai a Constitución con toda claridade, separando Iglesia e Estado. Hai flecos, diríamos, cousas que quedan por resolver, pero flecos pequenos. Había un último problema, que era o problema territorial, é dicir, o problema de transformar un Estado centralista nun Estado descentralizado. O cambio neste sentido foi absolutamente extraordinario, porque o Estado español é de feito un Estado de naturaleza federal. Os grandes especialistas en federalismo no mundo señalan moitas veces que España é un país federal en todo salvo no nome, e eu estou absolutamente de acordo con esa afirmación, non? Pero o certo é que por razóns políticas complexas que teñen que ver coa confrontación política en algúns territorios, o problema non se resolve. O país se descentraliza, pero o problema sigue sin resolver. Este é o, diríamos, o problema que temos en resolver dos grandes problemas que heredamos cando se empeza o momento constitucional. Cal é o estado de saúde da Constitución do 78? Bueno, a Constitución do 78 é unha Constitución que moi pronto vai ter 40 anos é moito tempo. Nestes 40 anos foi reformada en dúas ocasións con reformas moi pequeniñas, en reformas moi pouco relevantes, unha para darlle o dereito de sufraxio pasivo aos membros da Unión Europea en eleccións municipais, e outra para modificar un artigo da Constitución en materia de gasto público, e, por tanto, as reformas foron pouco relevantes, e o desafío que temos é o de, diríamos, poñer o día a Constitución. É certo que a Constitución podría ser reformada en moitos ámbitos, porque hai moitos ámbitos nos que a Constitución quedou, diríamos, lóxicamente, co transcurso do tempo, quedou obsoleta. Menciono sempre o mesmo exemplo: a Constitución dice que queda derogada a pena de morte salvo que poidan dispoñer as leis militares para tempo de guerra. Hoxe xa as leis militares suprimiron a pena de morte, non sería concebible que en España houbera pena de morte, por tanto, o que teria que decir o artigo é que queda abolida a pena de morte, punto. Nada máis, en España non se aplicará a pena de morte. É un cambio dos que se podrían adoptar. Pero hai unha cousa que sí me gustaría decir, e é que, en realidade, ningún dos problemas que temos en España hoxe, salvo o problema territorial, é un problema que exixa a solución de ningún dos problemas que temos hoxe en España unha reforma constitucional. É dicir, a Constitución habería que reformala para poñela ao día, para adaptala ás novas circunstancias, para meter na Constitución o que xa é real na vida política, social, económica ou cultural, pero conduciría probablemente a frustración, conduciría probablemente a unha certa frustración política o feito de pensar que moitos dos problemas que temos dependen, que a solución de moitos dos problemas que temos depende dunha reforma constitucional, porque non é así. Se eu tuvera que facer un balance de conxunto, creo que a Constitución do 78 foi, sin dúbida, a mellor das nosas constitucións. Se por mellor das nosas constitucións entendemos o que hai que entender, que é a que mellor responde ás necesidades do país,
e a que mellor resolve os problemas do país.